Que tal, como están? Benvidos. Día negro o de onte en Compostela, se a primeira hora da mañá, coñecíamos a aparición dun cadáver o carón das vías do tren na avenida de Lugo. A última hora da tarde aparecía outro corpo sen vida, tamén dun home, nas vías do ferrocarril, neste caso, no Eixo. O falecido é Carlos Midón, o afectado polo desafiuzamento de Arins que se producía hai xustamente un ano. O colectivo Stop Desafiuzamentos Compostela foi o encargado de confirmar que Carlos Midón se quitara a vida a través dun comunicado no que a entidade lamenta que a voracidade duns poucos e as nefastas condicións psicolóxicas ás que está sometida a minoría social continúen levándose vidas por diante. O colectivo asegura nesa nota que, mentres haxa desemprego e desafiuzamentos, haberá mortes. Como lembrarán, a orde de desafiuzamento da familia de Carlos Midón foi executada o 19 de setembro do ano pasado cun forte despregue policial e moitas persoas que quixeron achegarse á casa de Arins para paralizar ese desaloxo. O alcalde fixo se referencia ao suceso asegurando que cousas así son as que lle convencen aínda máis de que o seu traballo ten que estar centrado nos servizos sociais. Pois estamos preocupados porque unha persoa que foi desafiuzada fai un ano en Arins pois se suicidou. No? E ese é un exemplo que hoxe nos ten impactados porque moitos de nós tiñamos trato con esa persoa e que a maiores nos reafirma na obriga de intentar facer políticas sociais, políticas culturais, de traballar a medio prazo. O tema dos despachos, de verdad, é dicir, o palacio para outros, para nós non. Eran palabras estas do alcalde pronunciadas tras unha visita a Finsa. Alí Martiño Noriega tamén falou das críticas verquidas onte polo presidente da Xunta e tamén polo voceiro do Partido Popular en Santiago, Agustín Hernández. Ademais, o alcalde tamén falou do reparto de despachos dentro do Pazo de Raxoi, unha cuestión que creou un malestar entre a oposición, sobre todo no PSOE. O alcalde visitou esta mañá a Finsa, unha empresa que, segundo Martiño Noriega, é un referente no tecido industrial e un exemplo polo seu modelo productivo. O rexedor coñeceu como se traballa nunha planta que dá traballo a 800 persoas. Tras o paseo, o rexedor contestou as preguntas dos xornalistas que quixeron coñecer a súa opinión sobre o dito onte por Alberto Núñez Feijóo nun almorzo informativo. Alí o presidente da Xunta aseguraba que os novos alcaldes das Mareas teñen medo a gobernar, unhas afirmacións nas que non se deu por aludido Martiño Noriega. Diferenciaría os dous ámbitos, o que debe ser o das relacións institucionais, ou onde está por unha cuestión de respeto institucional no acto, e o que deben ser as posicións políticas, e aí as posicións políticas evidentemente representamos cuestións absolutamente diferentes. No meu caso tampouco me sentín interpelado, porque levo con responsabilidades de goberno máis de 8 anos na administración, e creo que ese é un recurso que non me sentín interpelado. Noriega tamén foi preguntado polas críticas de Agustín Hernández polas viaxes realizadas por membros do goberno a Barcelona e Zaragoza. O alcalde explicou que o desplazamento á capital catalana foi costeado polo grupo municipal, mentres que o encontro de concelleiros de Facenda en Zaragoza si o pagou o concello. O rexedor tamén foi interpelado sobre o reparto de despachos entre os 4 grupos da corporación municipal despois de que o PSOE amosara o seu enfado pola decisión que non considera equitativa. Noriega quere zanxar a polémica e asegura que este tema non lle interesa aos cidadáns. Creo que este é un tema que non lle interesa aos veciños e veciñas de Santiago. Creo que temos os suficientes problemas na cidade e os suficientes retos como para estar centrados en outras cousas e non estar en cuestións de palacio. Nos, durante todos estes meses, 3 meses, mantivemos múltiples xuntas de portavoces e contactos unilaterais para intentar achegar unha posición ou que era un reparto onde antes había 3 grupos ou onde agora ten que haber 4. Intentámoslo facer con todo a xustiza e a proporcionalidade e provocando o menor problemas para os grupos e o menor gasto para o horario público en caso de reformas. Martiño Noriega facía esta visita despois de reunirse cos axentes da policía local a primeira hora da mañá. O alcalde quixo agradecerlle o esforzo e o traballo nos días que durou a tractorada. E a concelleira de Políticas Sociais, Concha Fernández, reuníase esta mañá cos colectivos que queren colaborar co Concello no acollemento de refugiados sirios. Así eran dúcias as entidades que se achegaban a este encontro, como UNICEF, Médicos Sen Fronteiras ou Axuda en Acción.
Mentres en Europa non se poñen de acordo en canto reparto dos refugiados sirios que non deixan de chegar ao continente, no noso concello seguen avanzando na organización de medios e axuda para cando cheguen estea todo listo para o seu acollemento. Hoxe, a concelleira de Políticas Sociais mantivo un encontro cos colectivos implicados na causa para poñer en común os recursos cos que contará o municipio para este acollemento. Son 12, más ou menos, as organizacións que confirmaron a súa asistencia e o obxectivo que nos planteamos é poñer en común que recursos e que posibilidades temos para ofrecer a mellor acollida ás persoas refuxiadas que podan chegar á cidade de Santiago de Compostela. De xeito paralelo, na páxina web do Concello hai un formulario para que aqueles cidadáns de xeito individual que queiran colaborar cos refuxiados poidan ofrecer os seus medios. Dende que se colgara, hai menos dunha semana, xa se apuntaron unhas 30 persoas. O formulario está disponible na nosa web, creo que desde o 16 de setembro, fai unha semana, desde o xoves pasado, e aproximadamente temos recollido 30 ofertas de colaboración solidaria de persoas da cidade de Santiago de Compostela. A colaboración que se ofrece son recursos habitacionais nas propias casas, e tamén algúa oferta de vivenda baleira e outros recursos do tipo de pois, aulas de apoio, servizo de traducción, algúa persoa en seres. O seguinte paso a dar será poñerse en contacto coas entidades bancarias e coa Xunta por se tiveran algún piso baleiro para o acollemento. En calqueira caso, a folla de ruta concretarase cando se saiba cantos refuxiados imos recibir e con que necesidades. Nesta xornada celebrouse o Día sen Coche, aínda que o tráfico fixose notar, como a sempre, nas rúas de Santiago. Iso sí, viaxar no autobús urbano foi hoxe de balde. Foi unha iniciativa posta en marcha polo Concello para concienciar os cidadáns do uso do transporte público. Eran comentarios frecuentes durante esta xornada no transporte público en Santiago, usuarios celebrando que viaxar no autobús urbano era hoxe de balde ou condutores explicando a gratuidade do servizo. E que este martes celebrouse o Día sen Coche, polo que o goberno local decidiu que se podía viaxar sen pagar para tratar de concienciar a poboación das vantaxes de non utilizar o vehículo privado para acceder e moverse pola cidade e impulsar así o uso do transporte público. Esta foi só unha das accións programadas polo Concello para sumarse á celebración da Semana Europea da Mobilidade. Onte o concelleiro de Espazos Cidadáns, Jorge Duarte, participou nun encontro sobre esta cuestión na Biblioteca Ansel Casal, onde se falou das seis liñas estratégicas en materia de mobilidade nas que traballa o Executivo de Martiño Noriega, entre elas a reducción do tráfico rodado no centro da cidade e a prioridade pros peóns. As actividades rematarán o domingo cunha xornada na Alameda, que terá a bicicleta como protagonista. E onte pola noite o presidente da Xunta estivo nos estudios de Radio Obradoiro, onde puidemos ver a súa cara máis distendida. Alberto Núñez Feijóo foi o convidado de Pilar Varela no programa de entretenimento e actualidade O Mellor Está Por Vir, onde tamén falou de asuntos serios como a crise do sector leiteiro. O presidente da Xunta chegábase onte ás instalacións do Grupo Correo Gallego para participar no programa de Radio Obradoiro O Mellor Está Por Vir, que conduce a xornalista Pilar Varela. Alberto Núñez Feijóo mostrou a súa cara máis cercana ante as preguntas da presentadora e dos colaboradores deste espazo de entretemento e actualidade. Desayuno froita, unha tostada, un par de tostadas con aceite, un pouco de mel e un café con leite. Con leite? Sí, galega. Apuntamento este último do presidente da Xunta que serviu para abrir un debate sobre un asunto de máxima actualidade, a crise do sector leiteiro. Núñez Feijóo explicou que nos últimos dous anos a produción de leite subiu en Galicia un 14%, uníndose ao incremento registrado en varios países. O aumento da oferta provocou a baixada dos prezos, pero o presidente galego cree que o acordo que se vai asinar mañá mesmo no Ministerio de Agricultura é moi positivo para o sector. A primeira vez na historia que a distribución aos supermercados e a industria se sentan na mesma mesa cos gandeiros. E hai unha serie de compromisos. O primeiro, que non se pode utilizar o leite como produto reclamo nas grandes superficies. Isto é un gran avance. O segundo, que hai que poñer o orixe do leite
nos cartós e nos lugares de identificación do produto. O terceiro, que hai que transparentar os prezos, é dicir, canto se lle paga o gandeiro, canto se lle paga a industria e a canto vende a distribución. Por lo tanto, establecer unos mecanismos para que ninguén, cando baixen os prezos do leite, pois teña que pagar o problema. Hai que pagarlos entre todos, entre a distribución, a industria e os gandeiros, pero non só os gandeiros. Ahora, en Galicia, que temos que facer? Pois transformar o 40% de leite que producimos en queixo, en suero, en yogures, en produtos derivados, abaratar o custe de mantenimento do gando. No eido máis político, Núñez Feijóo recordou os resultados das últimas eleccións municipais. Os resultados municipais non foi un bo resultado para o Partido Popular. É certo que sacamos 10 puntos de diferencia ao Partido Socialista, que foi o segundo, non? E é certo que cunha lei electoral homologable a Europa, pois teríamos hoxe 35 ou 37 alcaldías máis, non? É certo que na Coruña e en Santiago habería segunda volta. E entón a xente teria que decidir entre as Mareas ou o PP. O cual moitos votantes do Partido Socialista terían que decidir si queren un alcalde da franquicia Podemos en Galicia, que é Mareas, ou pola contra, queren un alcalde do Partido Popular de Galicia. No? Pero o certo é que temos que facer axustes, temos que valorar ese toque que nos deu a sociedade galega e temos que interpretálo. Para despedirse non faltou unha actuación musical que o presidente tomou con moi bo humor. Máis cousas. A Consellería de Traballo pon en marcha obradoiros de emprego en diferentes vilas de Galicia. Trátase dunha iniciativa que vai beneficiar a máis de 1.300 persoas desempregadas. A Xunta de Galicia vai destinar máis de 10 millóns de euros para levar a cabo obradoiros de emprego en diferentes lugares da nosa comunidade. Esta iniciativa vai dirixida a todas aquelas persoas maiores de idade, desempregadas e inscritas no Servizo Público de Emprego de Galicia. A media de éxito tras os obradoiros pode oscilar entre o 40 e o 70% de participantes que atopan un traballo tras participar neles. Esa é unha media porque os obradoiros son variopintos no senso de que cada concello, cada agrupación de concellos solicitan e propoñen distinto tipo de obradoiros de emprego. Algún como este está vencellado á rehabilitación de infraestructuras e outros tienen un marcado carácter social como por exemplo a asistencia sociosanitaria que dan unha formación para que a xente poda traballar ou en institucións ou mesmo tamén nos domicilios. Ese obradoiro, por exemplo, este último do que estou a falar, ten unhos índices altísimos de inserción laboral. De feito, todos os obradoiros que están vencellados a asistencia sociosanitaria pode estar ao redor do 70% as persoas que rematan o obradoiro de emprego atopan un posto de traballo nada máis rematar o obradoiro de emprego. E de feito, os que coñezo incluso agora mesmo e despois de casi un ano xa teñen total empregabilidade, é dicir, o 100% atopan un posto de traballo. Pero eso non quita que evidentemente haxa outro tipo de obradoiros que baixen a media e que quede nun 40%. Un 40% é unha porcentaxe alta de inserción laboral e que, dende logo, dende a Consellería, insisto, creemos que é unha ferramenta moi boa, non só pola mellora da empregabilidade destas persoas, destas preto de 2.000 persoas, sino mesmo tamén por dar resposta a unhas necesidades que os alcaldes plantexan. Os obradoiros de emprego beneficiarán a máis de 1.300 persoas e combinan a formación ca realización dun traballo que, en moitos casos, repercute na mellora das dotacións públicas ou de uso público das vilas onde se desenvolven. E a rehabilitación, basicamente, que é o máis importante para nós de cara ao futuro, que é o servicio social para a nosa veciñanza, na Rúa Galicia, daquel local onde vamos a ter 4 aulas de formación para o futuro, 4 aulas para actividades que poden ser aproveitadas polos veciños do noso municipio, neste caso os de Ordes. Para nós, a verdad, a maiores de que esa xente pois, poida estar 6 meses ocupada e formándose laboralmente e técnicamente, pois temos unha a oportunidade de rehabilitar uns espacios do concello que están utilizando os veciños de Frades como centros de ocio e como lugares de esparcimento para que a xente maior poida disfrutar destes locais e para, bueno, unha oportunidade doblemente pois para rehabilitar eses edificios e así mesmo para que esta xente pois poida teñer unha oportunidade de traballo durante 6 meses para formarse para que ter unha salida laboral ao terminar o obradoiro máis amplia. Vamos restaurar unha casiña rectoral ali na parroquia de Chayán
para dedicarlo a un local de asuntos sociales. Para que los trabajadores tengan una oportunidad, para que trabajen, para que se formen, para que el día de mañana pues tengan un futuro mejor. Como novidade, cando haxa candidatos que o fagan posible, un 20% dos participantes deberán ser beneficiarios da Risga, unha axuda destinada a persoas en risco de exclusión social. E a Federación Galega de Comercio segue coa súa exitosa campaña As compras na túa vila teñen premio. Nesta ocasión, desenvólvese en Lugo e vai repartir 4.000 euros en premios. Oito son as edicións que leva desenvolvéndose por diferentes puntos de Galicia a campaña As compras na túa vila teñen premio. Nesta ocasión, a Praza da Soidade de Lugo foi o lugar escollido para repartir 4.000 euros en premios e converte a xornada nunha festa para grandes e pequenos. E na plaza onde se desarrolla o cierre desta campaña, pois parece un día de festa, parece un día de festa patronal, porque os pequenos veñen, pasan un rato agradable, os maiores tamén se rin, porque hai que reconocer que o mago que traemos aquí con nós faino moi ben. E bueno, é unha atracción, desde logo que sí. O máis importante desta campaña da Federación Galega de Comercio é que, ademais de premiar os consumidores, repercute nos negocios do lugar. Todos salimos premiados, por unha banda os propios consumidores, porque coas compras que estiveron facendo durante todo este tempo que durou a campaña teñen a oportunidade de recibir un destes cheques, e tamén, por suposto, pois os comerciantes, porque ao final eses cheques son para invertir no pequeno comercio de Lugo, o sea que todos gañamos con campañas deste tipo. Un xeito de dinamizar a economía local a longo prazo. Pois eu creo que son iniciativas moi boas que dinamizan a economía local, porque non só o día de hoxe que se congrega moitísima xente aquí para ver se é unha das persoas agraciadas, sino que durante todo o ano se acostumbran a facer as compras na zona no casco antigo da cidade, que ademais isto creo que é bon porque coller esta dinámica e fomentar o comercio de proximidade nunha cidade como Lugo, no que 80% do sector de servicios e comercio é fundamental, co cual o Concello pues, está apostando e colaborando e a par da Asociación de Comerciantes para fomentar este tipo de iniciativas que, en definitiva, non só van a ser os 25 agraciados os que señan os afortunados, sino que somos afortunados todos con este tipo de iniciativas. A seguinte fase da campaña As compras na túa vila teñen premio desenvolverase en Ourense dende o vindeiro 28 de setembro ata o 9 de outubro. Imos xa a botar unha ollada á nosa axenda cultural para que vexan algunhas propostas para o seu tempo de lecer. Falamos xa do tempo, a ver se mellora, se empeora. A información, como sempre, recollémola de Meteo Galicia. Mañá mércores agardamos bancos de néboa matinais en zonas de interior que darán paso a ceos con alternancia de nubes e claros, estando máis despexados pola tarde. As temperaturas manteránse, mentres que as máximas experimentarán un moderado ascenso. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable. O xoves teremos unha xornada moi estable, así os ceos permanecerán pouco anubrados ou despexados en xeral, con intervalos de nubes baixas e bancos de néboa nas primeiras horas. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios, mentres que as máximas ascenderán lixeiramente.
O vento soprará frouxo de compoñente norte. O venres os ceos permanecerán pouco anubrados ou despexados pola mañá, con entrada de nubes altas pola tarde e a posibilidade de aparición de algunha nube de evolución nas montañas de Ourense e Lugo. As temperaturas tanto mínimas como máximas estarán en ascenso. O vento soprará de compoñente leste polo norte e variable polo sur. Mañá mércores mellora a situación e amenceremos con néboas matinais que darán paso a ceos pouco anubrados ou despexados. As temperaturas máximas subirán ata os 21 graos e as mínimas manteránse nos 13. O xoves agardamos unha xornada moi estable con néboas pola mañá e ceos despexados a partir do mediodía. As temperaturas ascenderán, así a mínima quedará en 12 graos e a máxima subirá ata os 25. En canto venres, agardamos ceos despexados e algunha nube baixa cara a tarde. As temperaturas continuarán agradables, con máximas de 25 graos. Ata aquí o repaso á actualidade deste martes. A continuación, seguimos falando das novidades que teñen que ver con Santiago. Acompáñanos no Preguntoiro o voceiro do PSOE compostelán, Paco Reyes. Volvemos agora. Graciñas por atendernos.